Bueno, eu son Antía Meixeiras, adicome á música tradicional, toco violín e canto, sobre todo en Camoña Meixeiras, que é un dúo de acordeón, violín e voz, tamén noutros proxectos como Mari Carmen ou na banda Ingrávida de Mercedes Peón. Pois, basicamente, dedícome á música tradicional. Bueno, o meu propósito é vivir dignamente da música tradicional, dignificar a música do noso país, aquí e fora, levala fora e poder facer crecer os meus proxectos e que moita xente poda coñecelos e coñecer a nosa música. Bueno, eu creo que a música tradicional galega está vivindo un apoxeo que é maravilloso últimamente, non? Hai moitísima xente nova facendo música tradicional, bailando, tocando pezas de raíz. E creo que isto é boísimo, porque ademais estase chegando a sitios, a espazos que nunca se pensaría antes, non? A música galega está chegando a espazos mainstream. Isto é superbo para a nosa autoestima cultural, porque isto favorece a que a xente nos autovaloremos mellor a nosa lingua, a nosa cultura, a nosa música. E iso creo que é superpositivo, porque moitas veces sempre nos ensinan esta palabra, auto-odio, relacionada con Galicia. Eu penso que iso se está... Toda esta forza coa que ven a música tradicional está rompendo un pouco todos estes esquemas. E a min gústame sentirme parte desa xente que traballa prol da dignificación da música tradicional.